A Deputación de Ourense presentou hoxe no Centro Cultural Marcos Valcárcel o seu programa de Fomento Deportivo 2025, unha iniciativa que busca consolidar a actividade física como motor de saúde, integración e benestar en toda a provincia. É moi importante, efectivamente, que o deporte chegue a todos os estamentos sociais, a todos os territorios e, evidentemente, na provincia de Ourense temos un hándicap importante, que é que en moitos territorios, moitos concellos, son concellos pequenos, con escasas instalacións en algúns casos, con pouca xente, en algúns casos con poucos nenos, normalmente, sobre todo no rural, con moitos maiores. E o obxectivo, efectivamente, deste programa de fomento do deporte, que creo que é o mellor obxectivo que se pode ter, fomentar o deporte, facer que a xente faga deporte por os múltiples beneficios que ten, pois ten como obxectivo chegar a todos os concellos. Na edición de 2024 participaron 45 concellos e 2.400 persoas con actividades dirixidas a públicos de todas as idades. O evento contou cun orzamento de 60.000 euros e coa colaboración de 15 federacións e asociacións deportivas. O balance foi moi positivo, destacando non só a ampla participación, senón tamén os beneficios que este programa chega á sociedade ourensá. Valores deportivos, promoción de saúde, cohesión social e dinaminación local. Entre os deportes practicados figuraron o tenis de mesa, hóquei, patinaxe, bádminton, vólei, atletismo, zumba, deportes náuticos, escalada, pickleball, salvamento acuático e xadrez.